non todos os bichos que veñen a comernos nas nosas plantas causen un desastre natural irreparable. Con tranquilidade, imos mirar a folla. Non ten daño, só está un pouco comesta. Damoslle a volta. Ten o bicho por aí? Quitámoslo. Non ten o bicho por aí? Non pasa nada. O resto das follas están totalmente sanas e sobranlle follas á planta para facer a fotosíntesis e seguir o seu camiño. Créeme, sobran cousas polas que preocuparse sin comerte a cabeza pensando quen foi o bicho que tuvo aí a comer. Foi un que chegou, pousouse, comeu, que tiña fame, ao mellor marchou. Con isto quero che dicir que non sobreprotejamos as plantas. Si foran máis do 30% das follas comestas, pois mira, hai que buscar unha solución. Pero se só son 2 ou 3, deixamos que todos os bichos vivan e convivan e veñan comer, que sobran, será por follas, Dios mío, mirad para aquí.